Chámome María Castro Esperón. Nacín no 1941, no tempo da fame. Nacín aquí na parroquia de San Andrés de Lourisán, en Placeres. E dediqueime ao marisqueo. Son mariscadora de profesión, de toda a vida. Desde que nacín hasta que me jubilaron. Antes a xente non se jubilaba. Traballaba hasta cair rendida. Pero hoxe a xente jubilase. Miña abuela materna e máis meu abuelo materno empezaron a comprar nas ameixas e compraban por lotes, nuns cistiños. Aquela era a medida. Pero despois veu unha señora da Arcade, empezou a comprar coa báscula. Unha señora que veu dalá e veu vivir aquí, podo dicir o nombre, que foi a Morroncheira, seña Mercedes a Morroncheira. Empezou a comprar coa báscula e delí meu abuelo xa empezou a comprar menos, hasta que xa se retirou. Cando eu era unha rapaza pequena, xa miña nai me levaba nunha cesta de vides, xa como a min a moitos rapaces levaban as nais. E miña nai andaba ao burato, que a xente da obra non sabe o que é o burato. Andaba ao burato por debaixo da terraza, antes había unhas mareas moi boas, moi grandes, que chegaba ao mar abaixo, a illa. Hoxe non hai esas mareas morreron, eu non sei polo que. Da escola acórdame que me foi meter miña naixiña á escuela e non me quixeron hasta os 7 anos. Tiña 6 anos e medio, volveu a ir miña nai comigo pola man. E díxolle, collédeme que eu un despabiladiña e eu quero ir traballar e non podo. E non me colleron hasta os 7 anos, pero eu, aos 7 anos, xa iba aos caramuxos ao río da Pedra Fluxán. Antes de me coller na escuela, porque hasta os 7 anos, con 7 anos, antes éramos moi despabilados, non teñábamos guarderías, pero espabilábamos ben, debía ser a fame. Estouche a dicir que eu, antes de ir á escuela, ainda non entrara na escuela, xa iba a Ribeira aos caramuxos. Pola Pedra Fluxán, por un río que había na Pedra Fluxán, que tiña unhas sebas, que por ali había uns caramuxos, iba máis xente. Íbamos toda a juventud que éramos. Pero depois a ser máis grandiña xa nos meteron un sanchiño na man e a traballar. E foi o que fomos toda a vida a traballar, a Ribeira, traballar o que tiña terra traballaba na terra, o que non. Hubo que non tiña terra ningún e a vir da Ribeira, ao mellor ainda iban a aprender a coser, a algún sitio eu non fun a nada. Antes era ir á Ribeira, vamos á Ribeira. Agora chamanlle marisqueo, unha palabra moi fina, porque a xente que vai agora é moi fina.